sobre Carlos Casares. Naceu en Ourense no 1941 e morreu en Vigo no 2002. Carlos Casares foi un dos autores máis recoñecidos na nosa literatura nestas últimas 4 décadas, xa que se dedicou a escribir novelas, relatos, contos para nenos e ata teatro. A obra de teatro que imos ver é unha adaptación á súa peza teatral, As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Esperemos que vos guste moito e que quentedes as mans cos aplausos que chegan ao corazón dos actores. Sexan benvidos a esta casa, danlles unha gran benvida os que son Elías e Anxa. Elías e Anxa viven nunha aldea, teñen galiñas, galos e ovellas. O gan é Paulino e a galiña Petra, tamén hai veciños nesta súa aldea. O veciño gordo e o da escopeta, o veciño torto e a desdentada, a veciña sabida, entremetida, en todo se mete, sen saber de nada. Hai lobos faladores, fantásticas laranxas que agora imos ver con Elías e Anxa. Todo preparado, presten atención e cando remate aplaudan, por favor. Nunha aldea de Galiza viven Elías e a súa muller Anxa. Viven nunha casa pequena, teñen un horto con árbores, un galiñeiro e unha caseta dun can. O can chamase Paulino e a galiña que habita no galiñeiro entende por Petra. Un día, pola mañá, cando Elías salgou de cama, saiu á horta e verdose o capasouro. Ai, Ricardo! Que te pasa? Saíron laranxas no limoeiro? Será limóns? Non, son laranxas. Que cor teñen? Son da cor de todas as laranxas, como a pele a túa cara. A cor da miña cara é o sol, que te son traballadora. Pois as laranxas son laranxas, non limóns, ven ver. Ai, Ricardo, que raras máis raras. Laranxas. Laranxas o que xa se quixo xa se verá. Elías achégase e toca unhas lanxas que lle estornan a cara e están poñendo todo negro. Que rareza de laranxas! Cala, que ven xente. Miren se tiros por aquí. Non, foron tiros. Esto non é unha laranxa, un fociño. Vaya chorromeros. Son laranxas. Laranxas o que se di propiamente, laranxas non pouco son. Entón que son? Poñamos que non sei, pero podemos abrir unha. Non lle toque, non lle toque. Entón é certo que estouran. Ven, Elías, ímonos lavar. Elías e Anxa viven nunha aldea, teñen galiñas, galos e ovellas. O gan é Paulino e a galiña Petra, tamén hai veciños nesta súa aldea. Elías e Anxa viven nunha aldea, teñen galiñas, galos e ovellas. O gan é Paulino e a galiña Petra, tamén hai veciños nesta súa aldea. Quen disparou por aquí? Ei, veciños, mirade que laranxas! Que pasa? Que parece que lle deu mal a caneladitas. Vaille buscar unha copa de caña. Pode non estar máis alto que a cabeza. Como pensará en Pantín este? Un respecto para o veciño desmaiado. Que se me vai, que se me vai, que se me vai o zapato dereito. Boa rápido lixeiro. Boa rápido lixeiro como un lagarteiro. Ela vai, parece un pardal voando. Ou parece un cuco, ou unha bubela, ou unha lavandeira, ou nada, que xa sabemos que sabes os nomes de moitas, sabes? E que foste na clase das cordas unidas. Ou das cordas amigas. Ei, vale, centrémonos. Onde anda o meu zapato? Ahora pasa por o tellado do colexo de Pontecesures. Xa debe ir pola finxa. Boa rápido lixeiro como un lagarteiro. Vai, escopeta, estás feito un poeta,
pero non lle tire, non lle tire. Nunca che vi un zapato voando. Toma, para ver. Aixa. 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 Aixa, ten conta desa galiña que che debe facer algunha falta cobada. É a galiña Petra, que di cada vez que pon un ovo. Que me ven o desmayo, que me ven, que me ven. Aixa, deste ovo saen polo menos 100 tostillas. Pero que te lo levas 3 días tamén, polo menos. Quero tortillas, Aixa, o toneladitas quere tortilla. quero naranja. Tamén quere laranxa. Aquí non hai laranxas, as cidades esas non se poden coller que estouran. Non estourou máis ca unha, digo eu. Claro, se non todos somos iguais. Aixa, outro ovo, ven ver como é. Ora non é polo ovo, que lle dá risa polo que diga laranxa. Quero tortillas. Aixa, a ver se preparas unha tortilla para este home. Hai que bater o ovo. Pero que batan a modiño, por Baterase favor. co cuidado pertinente. O tonelito está aí pois da cara verde. Seguro que coa fame o cemento se vai tentar a cara verde. Pero se se te puxe verde non mixela. Entonces se trata de media fame. Ai, Elías, quen fala? Son eu, o ovo. Que che pasa? É que o home da escopeta parece que me quere disparar, eu non sei ningún coelho. Aixa, a ver se cascas o ovo, que o toneladitas estáse poñendo nervioso. Que o escopeta estáse poñendo nervioso. Pero, villa querido, queres que che conte un conto? Quero. O conto do ovo bo e do ovo malo. Sí, pero conto no gran, non vai ocorrer ningún accidente. Elías e Aixa viven nunha aldea, teñen galiñas, galos e ovellas, o can é Paulino, e a galiña Petra, tamén hai veciños nesta súa aldea. Elías e Aixa viven nunha aldea, teñen galiñas, galos e ovellas, o can é Paulino, e a galiña Petra, tamén hai veciños nesta súa aldea. Mentre Sancho conta o conto do ovo bo e o ovo malo, pasan un sinfín de trangalladas, pero o ovo non abre e o tonelito segue con fame. Xa co mediodía, Ancho conta o conto de abrir laranxas e así pouco a pouco vai abrindo unha laranxa. O primeiro en meter a man é o veciño gordo, que saca o bocadillo máis grande do mundo. Por fin podería matar a fame. Despois é desdentada que saca unha bicicletina. Elías saca unha pastilla de sabón, por fin podería lavarse.
manche saca os lentes co veciño torto, lle quita as mans e mira todas as cousas. A veciña servida tapa unha corneta e comeza a tocar. Olha. Aí viene o máis divertido. O veciño do escopeto quere probar unha laranxa, pero calle na cabeza que lle desmayado.